Vamos comezar entón xa, Perfecto. falando un poquinho desto, o que lle comentaba antes a xente, se queredes ir deixando preguntas, reflexións e todo iso, metedio, porque así podemos facer a conversa máis dinómica, non? Entón, bueno, Xosé Manuel, primeiramente, bueno, antes de entrar na materia, ti és membro dos Chichisos, contanos quen son os Chichisos, cando nacen, e, bueno, cal é o seu objetivo como grupo, como asociación, non? Bueno, os xixos, como casi todo na vida, foi evolucionando co tempo, non? Os xixos, a verdad que naceron no ano 90, 1990. E fixeron eu non estaba, estuve nos inicios de todo nos ensaios, pero despois descogueime uns aniños e despois no 94 fixeron a súa primeira actuación na festa do Garbanzo do barrio da Parda, que creo que se fixo a festa do Garbanzo, pois, 2 ou 3 anos. Bueno, digamos que foi a súa primeira... Bueno, funcionou como un grupo con xente con inquietudes así pola música tradicional, en gaitas, tamboril, panderetas e demais. E despois no 2000, entendo que no 2010, eu entrei nos hechizos xa tomando parte dunha forma constante, igual que a compañeira Rosalía, e no 2010, bueno, pois xa tamén nos constituímos como asociación cultural, e pois, bueno, pois fomos, xa digo, o grupo foi evolucionando tanto en cuestións de música como de componentes e como de obxectivos, non? Bueno, pois ata ahora que seguimos, pois con, evidentemente, quedan dos primeiros, dos fundadores, se non me equivoco, pois quedan dous. Pero, bueno, pues seguimos aí, non? Despois de Sí. 20 e tantos anos. Está moi ben. Un inciso aí, porque a festa que comentabas ti que se facía na Parda, chega a facerse ainda? Era, Ou perdona? xa, a festa que comentabas antes, que a do Garbanzo que se facía na Parda, chega a facerse na actualidade? Non. Eu creo que foi No, unha no. festa, a iniciativa, podría decir, dun particular, Ah, e fíxose, pois, eso. Non podo precisar agora, non me quero mollar moito, pero non quero errar. Pero eu creo que se fixo, pois, 2, 3 anos. Estamos falando do vale, vale. 94, 95, por aí, nesas Mm, datas. E foi sí, os sí, sí. Chichis que fixeron a súa primeira actuación, que, bueno, pues entonces estuvo moitos anos connosco, e o noso mestre emérito, Xulián Carabelos, de Marín, e que Mm, os Chichis, se teñen algún tipo de así de característica e tal, foi impregnado por Xulián Carabelos, de Marín. Ahora vale. non temos mestre, non sei se é bo ou é malo, pero bueno, seguimos case co espírito inicial, non? Sí. E mira, unha pregunta. Bueno, vos ademais de traballar na divulgación da música tradicional bueno, dos cantares e reis, o que falaremos xa agora, Sí. vos tedes traballos centrados no que é a linguaxe das campás. Non sei se nos podes contar un poquinho sobre isto, porque ademais creo que hai un libro editado, non? Bueno, eso, que a mí me chamou a Sí, atención, que é un tema moi interesante, non sei se nos podes contar un poquinho. sí, bueno, nesa fase que empezamos aí no 2010, que xa como estábamos constituídos como asociación cultural e seguimos como asociación cultural registrada pois con todas as reglas e todas as imposicións, que ten unha asociación sin ánimo de lucro, pois unha das vías que tomamos pois foi traballar en cuestión de recuperación, non? Recuperación, pois, en algún serán, de instrumentos vegetais, e as campás tamén foi porque nos dimos conta que había un patrimonio aí sonoro que estaba a punto de desaparecer, unha lenguaxe de comunicación entre os veciños a través das campás. Bueno, pues empezamos a falar con campaneiros, co cura da parroquia, evidentemente, porque tiña que darnos o permiso, e recoller os diferentes toques que a verdad que son tremendamente, digamos que
causa moita sorpresa, non? Porque dunha parroquia a outra cambian os toques das Sí, sí, campás. sí, sí. Estuvemos, fomos por as 4 provincias. Esas 4 provincias, xunto con un colectivo que dedicábase a gravar sons en perigo de extinción, entonces eran escoitar.org, ainda que a xente non só levamos 2 anos sin facer recollida de campás. Pero descubrimos que realmente hai un sistema de comunicación que é do máis interesante, non? E xa digo, pois estivemos nunha parroquia, agora mesmo eu me encontro nunha parroquia ao lado de Pontevedra, e a parroquia do lado que está pois cambian os toques, depende do patrón, depende de se home, se muller, bueno, unha riqueza que agora, desgraciadamente, quedan poucos campaneiros, non? Que poden transmitir. Nós tuvemos a sorte de sacar ese libro que, pois eso, a linguaxe das campás, na que colabora, pois un compañeiro tamén que traballou arreo xunto con Rosalía, Rafa Quintía, que é coñecido vos, me dá... aí está recollido e está salvado, pois non DVD. Pero, que é un proxecto que dá para moito. Eu digo, nós recollemos 9 parroquias das 4 provincias e, hai cousas tremendamente sorprendentes, non? Por decir, a Catedral de Mondoñedo é unha cousa espectacular, realmente, os toques que ten, cando estamos falando dunha catedral, non? Sin sacar o mérito, a parroquias como a Insua, de Ponte Caldelas, non? Que ten 4 campás, e tocaban 2 campaneiros, e facían ritmo de muiñeiras, etc. Unha riqueza, estou mendo un pouco pero, que é unha cuestión moi pasional, non? Sí, moi interesante, a verdad que dá para unha charla tamén. Dá para unha charla específica, sí. Sí. E xa, entrando en materia, que é o tema que queremos tratar hoxe, que son os cantares e reis, contanos como e cando comezou ese proceso de recuperación dos cantares e reis por parte dos chichizos. Pois o cantar de reis, comeza un pouco pola experiencia que temos algúns de cando éramos pequenos, non? Eu era pequeno hai 50 anos. E recordo que viñan os do pueblo do lado, vou dicir o do pobo, en Anllo, en San Cristóbal de Cea, en Ourense, viñan os do pobo do lado, os da Grela, e entonces eran cuadrillas de mozos me refero, basicamente homes, non? E viñan, pois, ás tantas, ás 11, ás 12, iles, pois, pedían permiso para cantar os reis, o que lle daban, recordo na casa de meus pais, o que lle daban normalmente era viño, chourizos, castañas, algún licor, pero, tampouco sin excesos, e despois con eso todo que facían, porque acababan ás tantas da noite, casa por casa. É verdad que eran ben recibidos e valorados. Entón, despois, ao día seguinte, facían unha merenda e viñan con instrumentos moi básicos, unha pandereta, o grupo que che viña con a gaita xa era moito, non? Pero, que, insisto, era unha... Casi se esperabanse os que che viñan a cantar o rei, non? E pasaban para a cociña, non? Como nós vivimos despois outra fase, non? Outra fase, despois, cando recollemos ese sentir de hai tantos anos, empezamos os chichizos cos cantos de reis, os primeiros anos íbamos polas casas, das parroquias de aquí de Vilaboa, de Bértola e de Figueiredo. Íbamos polas casas, pero o que pasa é que traballamos con cativos, que viñan os cativos ata o día de hoxe, seguimos cos cativos, non? Cativos e cativas. E a verdad que nos invitaban a pasar, entrábamos na cociña, ali había todo tipo de
lambetadas e de luxos e de Sí, sí, sí. moitísimo cariño e moito cariño e moita emoción, sobre todo a xente maior, non? A xente maior que Mm, o viviu como un fenómeno así natural que entonces nos sentíamos así moi queridos. Non quer decir que ahora que non nos sintamos, non? Pero bueno, sí, eso sí, sí. entraríamos noutra fase, non? Que cando decidimos que, bueno, pues as aldeas, a verdad que, ainda que nós estamos no que chaman agora o periurbano, cambiou moito, non? Mm, Cambiou moito, pois, dícese que o do cuarto non conoce na cidade, non conoce o do quinto, pois eu casi está pasando un pouco tamén nos que vivimos así aos redores da cidade, non? Que tamén mm. non hai esa comunicación que había antes, porque antes xuntábase para os magostos, xuntábase para facer os mallos, xuntábanse para un montón de... Bueno, e xuntábanse para o traballo comunitario, non? Sabía Ya. carregar un camiño, bueno, todo ese traballo comunitario prácticamente desapareceu e todas esas, bueno, ahora apenas non falamos, desde que veo o portal automático, perdónaseme, desde que veo o Nada. portal automático nin tan sequera xa baixamos do coche e nin como moito levantamos a mão, saludamos ao veciño. Bueno, Claro. igual me estou un pouquiño fora do... Non sei se Non, contestei. sí, sí, eu teño sobre un tema que comentaches, unha pregunta para logo, pero vou aproveitar xa agora que sacaches, e eso, como, sobre todo cando empezastes e tal, e sobre todo cando antes estaba de sindo, porque logo xa che preguntarei sobre iso, sobre o cambio que fixestes de as parroquias á cidade, pero sobre todo cando ibades polas parroquias, como era o recibimento por parte da xente maior, como vivían eles, como sentían iso, porque claro, entendo que eles casi todos irían cando eran pequenos, coñecerían de primeira man, entón, claro, naquela época que xa estaba nun proceso de, digamos, de desaparición, como vivían eles? Eu recordo, e eu supoño que os compañeiros, o recordo como unha cuestión pois moi emotiva, non? É moi Mm, emotiva sobre todo na xente maior, porque eles como viviron durante moitos anos e sobre todo tremendamente receptivos. Tremendamente receptivos que ir cantar os reis era como un regalo, era un agasallo tremendo e depois, bueno, algúns é certo que íbamos tamén a algunhas casas de que tiñan algún cativo da familia. Entonces, bueno, pues eso igual tamén nos favorecía, non? A hora mm, de a hora desa xenosidade. Pero, bueno, a xenosidade non era porque fora algún cativo familiar ou todo el, senón que, bueno, xa tiñan a mesa ali preparada e a verdad que comíamos moito, bebíamos algo tamén, e acabábamos pois ás 12 ou ás 1 cos pequenos, eu creo que se pode decir agora, porque xa pasou, pero íbamos 5 ou 6 en cada coche, non? Para sí, poder movernos máis rápido, non como cando era pequeno que viñan do pobo do lado e viñan andando e volvían andando, non? Nós, claro, estou falando de hai 20 anos, e nos movíamos en coche, pero xa digo, íbamos 6 ou 7, non sabíamos que existía, bueno, tampouco existía a aplicación desas sillas para os pequeninos, para os pequenos, claro. bueno, eran outras condicións. Non sei se éramos máis conscientes ou inconscientes, pero éramos tremendamente, casi éramos máis libres. Mm, Bueno, unha sí, valoración que sí, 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 sí. E bueno, e logo, quen fai parte do grupo, bueno, que vai cantar os reis? Porque claro, non é só quen canta, tamén hai quen toca instrumentos, entón, é un poquinho, quen conforma esa sistema de cuadrilla? Ben, por un lado está o que son os hechizos, e ahora Mm, mesmo, bueno, pues están 5 persoas, bueno, que algunhas actividades, pois ven xente de reforzo, e ahora estamos o que son os músicos, hai un saso, unha gaita, pandereta, bombo e tamboril. E despois están os rapaces e as raparigos, as sí, raparigas. Que este ano contamos con 11, non?
que, bueno, non é dos anos que menos haxa, pero sí que se notou un pouquiño todo toda esta Sí. historia do virus, non? Mm. Bueno, pues, iles poñense diante e cantamos cara ao público, neste caso, pues, o que decía, Sí, cando sí, sí. ahora facemos o urbano, paramos nunha rúa, paramos nunha praza que están, bueno, coa axuda do Concello de Pontevedra, entonces, bueno, pues ali poñemos diante tamén unha funda dun instrumento e aí a xente botanos o aguinaldo, non? Os que Mm. consideran que o Sí, sí, merecemos. sí, sí. Mm. Em, E logo, bueno, como facedes cos rapaces? Quer dicir, pode ir quen queira, hai algún xeito de convocatoria aberta que vos anunciades, e, bueno, poden traer aos cativos, as cativas, os pais que queiran, un pouco eso, como organizades o que a convocatoria, e por outra parte, logo con eles, si facedes ensaios, ou como é a organización, digamos, nos días previos. Ben, a mediados de decembro faise publicítase o que son as datas de ensaio, non? Entonces, non hai idade para... Non estamos falando de rapaces, pero, bueno, que o mesmo xa non é o primeiro ano, nin o segundo, de 3 anos. Pois algúns rapaces que non saben, porque, bueno, por a idade, evidentemente, non? Non saben, Claro. pois, a mellor ler, bueno, escribir. Pero, bueno, colleno cunha rapidez tremenda. Entonces é aberto a todo o mundo. Nos publicitamos o día de ensaio e o día de actuación, non? Os ensaios normalmente son 5 ou 6 días, pola noite, porque ademais de que coincide aos rapaces coas vacacións de Nadal, non? Claro. E despois, o día 4, porque o 4, porque quero aclarar isto, porque facemos o 4, porque realmente o día propio de cando os cantos de Reis é a noite do 5 de xaneiro. Facemos o 4 porque nos dimos conta que tuvemos que reinventarnos outra vez máis. O 5, moitos dos rapaces querían ir á cabalgata. Entonces, bueno, pues pasámoslo pouco. É dicir, había que salvalo como fora, non? E o 4 non temos problema ningún. Claro. Non hai así maiores actividades que nos podan restar pues todos estes colaboradores, non? Sí, sí, sí. Bueno, e estabas comentando eso dos rapaces, eso como é a acollida por parte deles? Quero dicir, dende que empezastes hai 20 anos ata a actualidade, claro, ao longo destes 20 anos pasarían distintas xeracións, rapaces que agora xa serán máis maiores, non? Eso un pouco como é a acollida por parte deles, bueno, se o valoran, claro, se o valoran moito, sobre todo a xente que xa agora pois ten máis idade, que participou hai anos, un pouquiño eso, como é esa conexión cos rapaces ao longo de todos estes anos. Non sei se agora seguides tendo contacto con xente, bueno, con rapaces que participaron fai 5, 10, 15 anos. Moitos deles son nais e pais. Estamos esperando aí, está a punto de vir a outra xeneración xa. É un tema, bueno, teño un par de... Eu personalmente, supoño que o resto dos compañeiros dos chichillos tamén o terán, non? Eu teño dúas anécdotas que digo contadas. Anécdotas, que decir, que dous cuestións que me suceden. Eu estaba en Pontevedra, había tempo que non vía a dúas rapazas que estuveron cantando, porque normalmente están, pois, 3, 4 anos, porque despois chega unha idade que son con 14, con 15, con 16, pois deixan, non? Por certo, abro paréntesis, que cada vez son máis pequenos. Cando empezamos eran aguantaban, enténdaseme a palabra, non? Estaban cantando rei pois hasta os 16, hasta os 17, agora con 14, con 15, pois por a razón que sea, eu a verdad que non son sociólogo, pero é unha tristeza, non? Que o deixen, por eso estamos tan pequenos. Bueno, o que iba, teño dúas anécdotas que creo que che vou a contestar con eso como vive. Eu saía nun cumpleanos ali en Pontevedra con outra xente
Nese cumpleanos estuveron dúas rapazas, había moito tempo, habíamos coincidido de casualidade, non? Era interseccional. Depois, entón, puxeronse diante de min e da compañeira Rosalía, puxeronse a cantarse nos Reis. Estas rapazas hoxe andan por 25 anos, máis ou menos, non? Unha, pois, están fora, etc. Pero ese día, estou falando de a mellor hai 3 ou 4 anos, e coincidimos se puxeron a cantar os Reis. O sea, é un golpe, podes imaginar, extremamente emocionalmente. Iso é unha. Claro. E a outra, xa remato, a outra é que me din estes uns días que unha que foi unha rapaza que foi nai, bueno, non vou decir o nome, porque o nome son moitos os que pasaron. Estes días estaba lle cantando, ten un pequeniño que chaman Breixo, que ten uns meses. Estaba lle cantando Reis. Este cativo. E digo, bueno, pois é como eso, sementas, bueno, non todo cae en pedra, nin todo cae en terra infértil. Sempre queda. Eu estou convencido de que os rapaces que nestes 20 anos pasaron, 20, pois, non sei, 300 rapaces que pasaron cantando Reis cos hechizos, ou 300, 200, bueno, non podo precisar, porque teria que ir a libreta dos inscritos. Pois a verdad que é un golpe tremendo, decir, bueno, algún pouco quedou aí. Quedou e quedará. É seguro que, bueno, pois, se hai continuidade ou non hai continuidade, como todo na vida, vai depender de nós, non vai depender de reales decretos, nin de leyes. Claro, ao final, o traballo é seguindo aquí, logo o 100% dos rapaces pois non sigan con interese, pero sempre vai haber unha parte que sí, ou incluso unha parte pois que, bueno, cando chega a adolescencia, pois igual, polo cuestións que sexan, perden o interese porque nesas idades interesan outras cousas, pero cando xa van madurando máis, pois poden volver a reconectarse con iso e cando teñan fillos tamén transmitirlo, non? Entón, a parte, é o único xeito de, digamos, sabes, de que eu sei, non, claro, por experiencia que ao final, cando tes unha idade, pois interesanche outras cousas, pero logo cando vas collendo máis idade, pois volves outra vez tamén en moitas cousas as túas orixes. E eu creo que o que estades facendo é axuda a sementar de cara ao futuro. Eu creo que é fundamental. E se hai sempre un grupo de persoas pois que continúan con interese e o transmiten aos seus fillos, pois o traballo vale a pena, non? E bueno, o que sí que, bueno, estamos falando dos cantares e reis, pero sin querer entrar tampouco aquí nunha definición teórica, non? Porque ademais sobre eso xa temos aí nun directo do ano pasado con Rafa Quintía, pero eso, para que non o saiba o que que son os cantares e reis, quero dicir, que son? Son as coplas, o sea, como se estructuran, un pouquiño, introdúcenos o que o cantar en sí. Ben, digamos que, bueno, xa he explicado o tema de que ir originalmente en casa por casa, pois unha vez que se chega a unha das casas, digamos que o primeiro é pedir licencia, pedir permiso para cantar os reis, non? Para iso hai unhas coplas. Hai non sei, bueno, estamos utilizando unha copla que casi sempre está presente, que de lonxe viñemos, os que aquí chegamos, se nos dan licencia, os reis cantamos. Bueno, non estou entonando, pero para que se faga. Entón, bueno, pues sale a persoa ou persoas da casa e digo, bueno, pois, adiante, cantade. Entón, cantamos, pois, o que normalmente é un villancico que vai asociado, pois, como a maioría, pois, a viaxe da Virxe María, de San Xosé a Belén, o tema da adoración dos Reis Magos, bueno, esa é digamos que casi é a parte, vamos a decir, fixa non? Cantas esas coplas, non? Sí. E despois, pois unha vez que remata de cantar,
pois ven a parte de pedir o aguinaldo, non? A compensación, o aguinaldo que digamos que o que vai facer despois que se faga a festa fora dese traballo, vamos a decir, entre aspas. Bueno, pois nós utilizamos tamén unha copla que é así conocida, que cantamos os reixes do Kikiriki, se non nos dá nada cajamos aquí. Certo é que suelen dar sempre. Pero, bueno, tamén había unha copla que cando se daba un aguinaldo pois xeitoso, así amañado, pois había xente que despois se improvisáballe pois alguna en agradecemento, incluso nombrando, se os conhecían, nombrando polo nombre, en agradecemento, pois xa unhas coplas personalizadas, non? Para esa casa de se cantaba, non? Iso é isto. Licencia, pedir licencia, pedir o permiso, o que é o canto de reis, e despois a solicitude do aguinaldo. E tedes algunha copla, se por exemplo non vos deixan aguinaldo, que cale aí, que se fai? Eu creo que a copla que comentaba antes se lle canta esa, non? O de si cantamos o reis do que quere aquí, se non nos dá nada, cajamos aquí, eu creo que é bastante explícita, non? Sí. Bueno, evidentemente non é para atemorizar, nin intimidar, nin nada de eso. Pero, bueno, tal como estamos percibindo, non, ainda que sea pouco, pois sempre che dan. A xente sempre deixa, sí. Sí. E logo tamén, sobre o que son as coplas, vamos a ver, vos tedes usades as mismas que, por exemplo, cando tiras pequenos, seguides usando as mismas, ou hai coplas novas, ou estades incorporando pois de outras zonas, ou incluso tamén, non sei se como os chichizos creastes coplas novas para isto, un pouco como funcionades nese sentido. No tema dos cantos, hai que dicir que, bueno, fixemos recollida, hai algunha que aparece por toda España, non? Porque, bueno, porque ven da religión e ven cantámola un ano. É un pouco longa para os cativos, pero normalmente o que facemos é cada ano ir cambiando. Normalmente collemos basicamente coplas conocidas, moitas delas están gravadas. Bueno, nós facemos a nosa versión adaptada pois as circunstancias dos nenos e nosa propia dos que tocamos, non? Este ano concretamente, bueno, podese adiantar que non hai problema ningún. É unha cantiga de Vilaverde, Portugal, que fixe unha versión Armabela. E nos pareceu que era así bastante movida, prácticamente, bueno, Portugal e o galego, pois cambiamos un par de palabras, pasámoslo ao galego, pero bueno, como se non o pasáramos, non? Entonces, bueno, cambiamos un pouquiño, non nos ciñimos a versión que fixo Malvela, temos a nosa propia versión, entón cada ano vamos mudando para tamén porque enriquecer un pouquiño cos ensaios os que veñen un ano, outro ano, e nos mesmos tamén que non sea tan monótono. Entón, pero composicións propias, composicións propias dos hechizos non temos. A nivel musical, sí. A nivel de música, pues de muñeiras, xotas, pasodobles, sí temos. Pero en cuestión de letra, de canto de rei, non temos. Estamos bebendo do traballo doutros ou especialmente da xente maior, non? Do que xa hai, vamos, sí. Sí. E logo, pregúntanos por aquí se agora só poden participar os nenos ou se fora xente con máis idade tamén podería ir. Perfectamente.
Sí, non? Perfectamente. De feito, teñes incorporado nais e pais. É raro Sí, o ano que non hai un pai ou unha nai que, bueno, porque normalmente están presentes nos ensaios, non? Pero, bueno, estamos falando de rapaces de sí. 3 a 11 anos, neste caso, pois o ano este que nos ocupa, non? Pero veñen acompañados polos pais ou polas nais e moito algún pai que se incorpora. Pero non hai que ter un, un cativo cantando os reis, que calquer Sí, persoa sí, sí. se pode incorporar. Son ensaios de balde Sí. danche opción, se as cousas van medianamente ben, danche opción a unha merenda e ir ao cine. Mm, Iso é despois en que invertimos sí. o recollido. Porque sobre iso te iba a preguntar eu, quero dicir, agora, cando saídes, o aguinaldo que deixa xente, agora é xa casi todo cartos, ou ainda hai quen deixa, pois, comida, lambonadas, ou o que se facía antes, chourizos, e cousas así, ou xa é todo cartos, digamos. Básicamente cartos. Bueno, temos Mm, unha muller que é unha seguidora dos hechizos, bueno, neste caso dos cantos de reis, que nos trai, non me quero esquecer, pero creo que é Esther. mm, Seguro que se alguén por aí, alguén pode... Esther, ben, bueno, pois Esther, que está tamén metida nos cantos, creo que está tamén canto de taberna, entonces nos sigue todos os anos, e nos se ten traído galletas feitas na súa casa, galletas caseras, bueno, eso xa non chegan a ningún, xa non chegan ao día seguinte. xa, Outras normal. veces caramelos, pero bueno, o que me preguntabas é que basicamente, salvo algún caso illado, son cartos. Son Mm, cartos. Desde o principio, pues, decidimos, digo, bueno, pues hai que ir ao cine. sí, Hai que ir ao cine. Anda que, bueno, pues, desgraciadamente a Pontevedra non chega todo o que debería chegar a nivel de... Pero, bueno, iso igual é outro debate, non? Non mm, chega todo o que debería chegar. Pero, bueno, o feito de ir ao cine nesta pantalla grande e sobre todo esa parte de despois do cine vamos a merendar. Pero sí, o dos Reis tamén ten unha parte que os rapaces se coñécense de diferentes parroquias, non? sí, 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 Coñécense, sí. fan amistade, bueno, socializan e despois bueno, me estou indo un pouco do tema, pero Mm, sí, tamén nos ensaios facemos unha parada, hai un recreo, non? Hai un mm, recreo e aí xa non é cantar os reis, ensaiar e ir a que che diga un aguinaldo, merendar e ir ao cine. Non, hai unha mm, parte que consideramos moi importante que se coñezcan rapaces de diferentes parroquias claro. que teñan amistade, que se despois se encontran ou que a Sí, sí, manteñan, sí. teñan un recordo vivo de cando eran pequenos. E ademais, bueno, é un xeito así, non, de, digamos, de premio de despois de eso, dos días de ensaio, de sair pola rúa, pois unha especie de premio, digamos, que, olles, tamén axuda a eles, pois, digamos, a que yo faiga un pouco máis, a ver, non quero dicir entretido, porque entón estaría dicindo que outro é aburrido, pero quizáis para as súas idades, pois, máis divertido, que vexan que despois eso tamén hai unha recompensa en forma de pois ir ao cine, de comer algo, socializar entre eles, tamén é Xusto, moi xusto. importante, é parte diso, non? Esos rapaces, bueno, así como teñen unha capacidade de quedarse coas letras das cancións, dos temas que tocamos, das letras, teñen unha capacidade tremenda para relacionarse. Sí, O primeiro día relacionan uns cos outros, pero dun xeito tremendamente natural. sí, Eu habrá que os envexo bastante, porque igual os maiores, temos máis presuicios, non? Eles sí. enseguida empezan a xogar Hmm, bueno, bueno, supoño que hai que manter ese grado de inocencia claro. e menos presuicios, non? Sí. E logo, bueno, comentabas antes que, bueno, ibades polo rural, polas parroquias, e por que decidistes nos últimos anos ir a Pontevedra, ao centro, bueno, que é o centro da cidade,
Eso por unha parte, a decisión de ir á cidade, e por outra parte, como é a acollida na propia cidade cando saídes ese día. Pois un poquinho o falaba antes, non? O tema de deixar de ir casa por casa se nos complicaba bastante, porque despois, claro, como íbamos o día 5, a maioría da xente das parroquias da periurbano, que chaman agora de colindantes, xa non estaba, e despois, a verdad que notamos que tampouco non había a reactividade que había no principio. A reactividade me refiero a que as casas están pechadas, a xente está... bueno, tuvemos así algún pequeniño episodio de entrar en algún bar, había fútbol, casualmente coincidiu, unha cousa extraña, había fútbol, tuvemos que dar volta, porque íbamos cantar no bar, non? Bueno, un restaurante que tamén o dono non deixou cantar no restaurante, a pesar de que os propios clientes que estaban ali comendo. Entonces, bueno, pues despois houve unha cuestión aí co Concello de Pontevedra, e o Concello, bueno, de Pontevedra, pues, evidentemente, pues, nos apoia e nos dá visibilidade. Cando digo nos apoia, pues, nos dá un aguinaldo tamén, que, pues, para ir ao cine, para ir a merendar, pues, ao mellor non, con todo o que che dá a xente por a rúa, que se porta estupendamente, pues, ao mellor non chegaba para outras cousas. Claro. E a xente na cidade nótase perfectamente, sobre todo, volvo a comentar o de antes, que sobre todo a xente maior, non? Cando estás ali, estás tocando, bueno, cantando os pequenos, notas que a xente maior o que viviu, que falábamos antes, sin lugar a dudas, bueno, eu falo a nivel particular, pero é a que máis o sinte. O sinte están, que vamos, que non pertenecen. E sobre todo, bueno, o feito que sean nenos pequenos, pois supoño que tamén o fai máis, así como máis tenro, non? Sobre o que comentabas antes, din por aquí, Esther do Son das Ondas. Certo, sí. Esther, sí. Eu non sei se pero creo que non creo que lle importe, creo que é Esther Ardao, algo así, sí. Do grupo Son das Ondas, sí. Sí, pois mira, a xente está informada, sí. Está informada, sí. Din por aquí tamén si seguirá sobrevivindo a empresa de Anís el Mono dende que non se usan as botellas para cantar os reis. Bueno, non vou estender moito, pero os chillizos, unha das cosas que fixemos foi, tuvemos un gran mestre que é Pablo Carpintero, para que non coñeza, non? Artesán, un excelente gaiteiro e tal, e fixemos instrumentos vegetais, non? Pero fixemos un obradoiro con un programa que ten o Concello de Pontevedra, que este programa chaman Noites Abertas, e fixemos un obradoiro, ahora contestolle a esta persoa, que era os diferentes instrumentos que hai nunha cociña, na cociña de calquer casa. Sí. Pois as botellas, as culleres, platos, a xente antes tocaba o que chamaban instrumentos pobres, que eu non son moi partidario desa palabra, non? Instrumentos humildes, e faise música con moi pouquiña cousa. Non fai falta ter un piano de cola para... Evidentemente fai falta xente que toque o piano de cola, pero para facer unha festa non se necesita gran cousa. E habíamos collido un montón de ferramenta con tisolas, bueno, hai xente que utiliza tisolas, hai xente que utiliza instrumentos que quer decir que na escasez, pois aumenta a imaginación. Sí. Para sacar adiante. Sí, pois bueno, insistindo un pouco tamén por as diferencias, por exemplo, cando ti eras cativo ou agora, quero dicir, ti notas moitas diferencias no que eso tamén no grupo que vai cantar os reis, no sentido de que quizáis agora pode ser un pouco máis estruturado
e antes era un pouco máis así, pois, xúntome cuns amigos, saio a cantar sin ter que estar ensaiando, sin ter que estar vehiculizando todo por un colectivo, non? Simplemente me xunto cos meus amigos e saio, non sei se todo iso xa se perdeu, non? Porque ademais, claro, antes saía moitísima xente, entón é un pouco a túa vivencia personal, digamos. E a miña vez personal, bueno, como comentaba, eu recordo de cativo, 8, 9 anos, 7, e viñan, bueno, pero viñan con esos instrumentos humildes, coa botella de anís. A botella de anís sigue existindo. Hai xente que sigue tomando anís con que sea. Pero sí que viñan dunha forma, o que traía un gaiteiro xa era moito. O grupo que traía un gaiteiro xa era moito. Pero, bueno, cantaban os reis, non é que agora seamos mellores, ao mellor é que se dedica un pouquiño máis, ensayase, pero antes, bueno, antes era xente que ademais viña a mellor de traballar 8 horas, 8 horas. Pois ao mellor segando na erva ou indo ao toxo. Ahora normalmente vimos a maioría, ou polo menos a experiencia que eu teño cos compañeiros e as compañeiras, vimos moito máis relaxados, non? Pero, bueno, para pasalo ben, para ser feliz e disfrutar, non se necesitan, xa me estou repetindo, non se necesitan grandes inversións, en grandes horas de ensayo, nin eso. Sí. Viñan cantando, pero mira como beben los peces en el río, e chegaban ali. Pódese cantar, señor Manolo? Cantade. Este ano vinden máis tarde. Bueno, pois felices. Recordo que viñan con un garrafón dunha ola. Bueno, anda por Ourense, agora son 16, 18, por aquí, creo que anda por aí tamén, litros. Iban en cada casa lle botaban viño hasta que enchían un ou dos garrafóns. Evidentemente, pois, terían conta del. Pero, bueno, eran maiores, eran cuadrillas de mozos o que dicía antes, de 20, 22, 25. Dixe, contestei. Sí. Sí, nada, antes de facerche a seguinte pregunta, tamén comentarlle a xente, pois se quere ir deixando aquelas preguntas, vou nas intercalando, metendo entre unha e outra, e logo, bueno, eu que che quería comentar é que, aínda que está todo ligado, non, sí que é certo que, bueno, durante o Nadal que se cantan as panxoliñas ou os nadais, non? Despois xa, pois en Aninovo, o que lle chaman os manuéis ou os aninovos, eu non sei se ainda que supoño que xa bastante tedes agora, se tedes pensado a curto ou medio prazo, pois tamén poder sair a cantar nesas datas, ademais do que os días previos ao Día de Reis, pois sair a cantar o día 1 ou entre o 24 e o 31, non sei se eso valorastes en algún momento ou non. Pois non, porque, mira, entre os días de ensayo que empezamos, porque claro, despois estamos condicionados polas festas, non? Empezamos os ensaios despois do 25. O día 4 saímos, o sea, andamos moi xusto, non? Entre outras cousas, porque, bueno, estamos falando de rapaces de 13, o que decía antes, de 3, concretamente este ano, de 3 a 11 anos. Non entramos no... Pero, bueno, sí que hai outras formas de sair, non? Como ainda se sigue saindo o tema do entroido, non me quero sair do tema do Can de Reis, pero do entroido, a xente viste de mascarilla, collelle a roupa a boa ou a bo, e van por aí, van por as casas, que non se conozca. Eso ainda sigue. Eu creo que era, bueno, non era malo darlle un golpiño que a xente que non ten por que ir de observadora, non? Porque parece que últimamente nos diferentes, antes a historia salía un pouquinho máis do pobo, non? Non era tanto boume ali que organizan
outra cousa. Claro. Entonces a xente creaba as súas propias historias, os seus propios contos, as súas propias lendas e as súas propias verdades e mentiras. Bueno, pois Sí, sí, sí. para dormir un neno, pois inventabas unha historia. Non Sí. digo que este mal mercalle de libros e leerlos os nenos as nenas, pero bueno, que esa comunicación, esa improvisación, eu vivín algo, pois me parece interesante. Quer dizer, que non haxa que ser tan consumir, non. Digo, agora eu para Sí, sí, sí. disfrutar de algo teño que mercar algo. Bueno, me estou indo do tema, seguro. Sí, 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 non, pero entendo. Envíame por aquí unha pregunta e é que si tamén estes cantares e reis tamén están servindo quizáis para poñer en maior contacto os cativos co galego, por si entendo que se refiren a que igual pode haber rapaces pois que no seu día a día apenas teñen contacto galego, non falan directamente galego, e outro xeito tamén pois achegarlles o idioma alén do que é a propia tradición. Pois eu creo que a maioría deles son castelán falantes. A maioría. Cantan, as nosas coplas son todas sempre foron todas en galego. Non por nada, simplemente porque nos tocou a terra esta estupenda e cantamos galego porque non ten sentido cantar noutro idioma, que tamén se podía facer, pero bueno, é certo que a maioría son a gran maioría son castelán falantes, pero despois cantan en galego con toda a naturalidade, non? Sí, Non sei... sí, sí, o sea que realmente ao final indirectamente outro xeito de achegarlles tamén a lingua neste caso. Sí, cando eu puño o exemplo daquelas rapazas que con 25, andan por aí por 25, e nos cantaron, evidentemente cantaron o que sabían, e cantaron en galego, non? Sí. Bueno, é unha cuestión de non sei, entraríamos na historia do galego que do uso, bueno, pues que cada un que falo o que lle apetezca. Pero, bueno, estar aquí en Galicia, non falar o idioma que temos aquí, é como comer, se te vas a comer, en vez de comer empanada, pois comes gusanos. Que bueno, non forma parte da nosa cultura. Que non digo que non este mal, non os provei. Sí, bueno. No, eu sobre todo refírome porque, quero dicir, a máis do traballo que facedes achegándolle esta tradición aos rapaces, pois tamén ao final estades contribuindo aínda que falen castelán, a chegarlles o galego, que teñan contacto con el, que teñan pois tamén que o sintan como parte deles e quen sabe pois se nun futuro tamén eso pode serminar nalgo, non? E que se animen a falar máis galego, quero dicir, non sei que tamén lleves esa parte positiva que porque ademais hoxe en día nas cidades sí que é certo que en algúns ámbitos prácticamente non teñen contacto ningún co galego, entón é outro xeito tamén pois achegarllo a eles, non? Totalmente de acordo. E tornamos eu creo que o tema do idioma e outras moitas cousas que pasan aquí neste país, bueno, supoño que pasarán en outros sitios, non? Eu creo que moita cousa é na casa. Claro. É na casa. Quer dizer, que a veces falamos do ensino, que o ensino, bueno, o ensino ten as súas horas, pero eu creo que realmente vanme perdonar moita xente, pero, bueno, non vou a rectificar. Eu creo que aquí hai moito autoodio, que ao igual foi inculcado, non? Ao final conseguiron, non? Pero hai moito odio, e o idioma está aí. O idioma
Parece que realmente que todo o mundo estamos de acordo en que a comida en Galicia comese moi ben, pero o idioma non hai que non trague. Bueno, hai que non trague, non. Hai moita xente que non o traga. sí, Gustalle a todo o mundo as empanadas, gustalle o pulpo á feira, gustalle o bacalao, gustalle as uvas, gustalle... Pero non sei, o idioma non teño, bueno, non teño a capacidade de sí, ao final o que é a columna vertebral da nosa sociedade como galegos, sí, que é o que... bueno, pues eso, que cada un fale o que queira, que valore o que tal, pero bueno. Sí, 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 sí. Non se falo como chechizos, pois a nosa, de feito, a lingua dos chechizos, dos componentes dos chechizos é en galego, pero con unha naturalidade, non? Igual estamos falando Sí. de unha xeneración, claro, xa, ainda os nosos pais, bueno, eu falo, xa non me vou enrollar máis. Eu cando fixen a SB, eu só falaba castelán cando estaba na aula, cando estaba en clases. Despois salíamos ao Sí. recreo, e na casa xa, por suposto, no pobo, e todo eso, falamos. Entón, entrábamos como noutro mundo. Entrábamos como un mundo que tiñas que estar pensando como se dice isto en castellano. Así viña, aí naceu ese idioma non reconocido que é o castrapo, non? Bueno. Sí, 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 sí. Miren, outra pregunta que me deixan por aquí e é se tedes contacto con outros, bueno, colectivos ou asociacións que organicen cantares e reis, non só en Pontevedra, sino que entendo por o conxunto da xeografía galega. Fixemos durante 2 anos coa Asociación de Veciños Casco Vello de Vigo. Fixemos 2 anos que nós fomos a cantar os reis ali. Foi unha experiencia preciosa. E depois eles viñeron aquí. Sí. E tamén fomos, que se facía, creo que ahora non se fai, e un deles era Mini, en Boimorto, facíase un festival de canto de reis. Fóramos un ano, bueno, con un montón de coches, os pais, os nenos, os músicos, fóramos alá. Entón, viña xente de todo Galicia, non? Bueno, non sei se está aí... Foi as dúas experiencias que fixemos fora do que é o Pontevedra Sí, sí, do entorno, non? Pois foi moi bonito porque eles viñeran, ou neste caso da Asociación de Veciños de Casco Vello de Vigo, eles viñeran aquí, íbamos tocando, xa tocábamos en Pontevedra polas rúas e polas plazas, e despois nos fóramos a facelo o mesmo pois en Vigo. E fora, bueno, de feito ainda mantemos aí amistades, bueno, cos que habían organizado aquela visita, aquele intercambio. Son as dúas cuestións que fixemos. Sí, sí. Comentan por aquí que un rapaz contaba a miña avó que saían a cantar os reis e que os cartos que acadaban facían unha festa na aldea. Sí, que antes creo que había aí ese sentido máis, quizáis, comunitario no sentido de eu non sei se ti o ves así, pero quizáis agora a xente, pois como se perdeu moito, está esperando a que haxa alguén que impulse para logo sumarse, e igual antes era un pouco máis espontáneo, non? Eu polo menos a xente que coñezo que saiu decía, bueno, eu me xuntaba cos meus amigos, saíamos, xuntábamos un pouco de cartos, e logo pois comprábamos algo de comer ou facíamos unha festa ou o que sexa, non? Quizáis antes era máis espontáneo, digamos. Eu o que boto moito de menos é o traballo comunitario. Claro. Que é unha fórmula perfecta para repartir o esforzo, non? Entre os veciños, non? O traballo comunitario, cando creo que falaba antes de que para alargar un camiño, non? Ou para se o veciño mataba o porco, pois os demais iban a axudar, non? A agarrar dele, bueno, pois
e despois e viceversa. Pero moitas cousas, na malla, do centeo ou do trigo, do que fora. Entón, ese traballo comunitario como ahora que eu percibo como casi desapareceu, prácticamente. Non? Hoxe é moi difícil que alguén quede para decir, oye, temos aquí un bache. No, eso pertenece ao Concello. A veces non pasa nada, ou por cortar ali unhas silvas que dan ao camiño, non? Si o mellor é dunha persoa que non vive aquí ou que xa non ten posibilidades de levar adiante ese tal, pois cortamos esas silvas para que non veñan ao camiño. E a verdad que, bueno, eu creo que ese mundo rural foi moi inteligente. Foi moi inteligente cando utilizou ese traballo comunitario, non? De ir os dos veciños, ainda que en algúns casos a mellor se levaran mal, pero primaba o que é a vecindad, se alguén tiña unha desgracia, bueno, tocabas pasa a rebato, non? E xuntabas a xente ali na iglesia, porque se houbera unha desgracia que alguén lle ardeu unha casa ou un albollo ou que fora, despois a xente, todo o mundo iba ali e axudaba a reconstruíla. Bueno, estamos vendo un pouco melancólicos, non? Sí. Eu sobre todo. Din por aquí que agora o comunitario pasou a voluntariado. Sí, bueno, a verdad que hai moita xente, hai moito voluntario, hai moita voluntaria, moitísima xente. Sí. Que non se saben deles, porque eu me consta que hai moitísima xente voluntaria que está, pois, en algún comedor social ou está en alguna ONG ou en algún colectivo e ao mellor ni non sabes, pero bueno, a xente, sí, eu creo que esa reflexión está perfectamente encamiñada. E xa, bueno, entrando no que é a parte final, envíanme por aquí tamén polo WhatsApp un par de preguntas. Unha é, bueno, que coplas ou cantigas usades, máis das que, bueno, da que citaches o Kikiriki ou a que dicías que recollerades noutro sitio, preguntan eso un pouco que cales usades, se hai cantigas coñecidas ou, bueno. Pois, dicía antes que este ano, vou falar deste ano, porque, bueno, vamos cambiando casi todos os anos pero, bueno, é de Malvela. Se alguén ten interese, xa digo, nós facemos a nosa a versión das mulleres de Malvela chamase Alerta Pastores Alerta. Digo, pois a alguén lle apetece adiantarse, non se vai, se decide pois ir ver os hechizos cos rapaces e as rapazas, pois xa ten unha idea de por onde van os sons. Eso te quería preguntar eu, bueno, non sei se acabaches de contestar, perdón, que igual non. No, digo, non sei, xa digo, temos recollida miña sogra en Ourense, nativa de Castro Caldelas. Nos encontramos cunha señora aquí en Tomeza, cantaba o mesmo tema. Bueno, pois temas que foron aprendidos ao mellor a través da iglesia ou non sei se era... Sei que cantaban o mesmo, pero depois tamén encontramos, era en castelán, por certo. Entonces, bueno, era un tema moi longo que facíase un pouco, sen antes, un pouco tedioso para os cativos. E seguides cantando... seguides cantando Nadal de Luintra, que eu vi por aí nalgún vídeo que tedes, que a cantabades algún ano. Sí, no. Cada ano temos unha peza, pero bueno, sí.
Sí, Nadario, bueno, ese é un... É das, Cantámoslo máis dun ano. Cantámoslo máis dun ano. este ano vadelo a cantar ou non? Non está Non, previsto non, que non. este. Este ano é Alerta Pastores, alerta. Mm, vale, vale. Recollido en Vilarreal, Portugal, sí. E logo, bueno, para entrar eso na reta final, que futuro lle ves ti os cantos e reis, tendo en conta, bueno, a perda desta tradición no rural e tamén eso, o despoboamento do rural, ti pensas que poden ter futuro nesta nova sociedade urbana bueno, na que hai outro tipo de valores, es un poquinho dentro destes chichos, que futuro lle vedes? O futuro que lle vexo, como outras moitas cosas, vai depender da xente. Mm, Non, se realmente hai unha un querer por a terra que pisas, e tese unha identidade, e bebes un pouco, só digo un pouco, da mm, xente maior, dos vellos e das vellas, seguro que vai a seguir. Si nos deixamos seguindo colonizar, invadir por outras culturas, xa sean de donde sea, pois perder esto, bueno, pois ao final acabaremos falando todos pois o mismo idioma, comeremos todos o mismo, bailaremos todos o mismo, e cenaremos todos á mesma hora. Non sei se me expliquei. sí, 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 sí. Sí, Di creo por que aquí, a globalización, sí, pois, ao mellor, eu digo, bueno, pois, se en Galicia dícese que hai 3 millóns, non me quedei moito do tema, se en Galicia se dice que hai 3 millóns de topónimos, estímase, 3 millóns de topónimos, digo, é que nós temos un GPS, digo, por que non utilizalo? claro, claro. Sí, Por que sí, non sí, sí. utilizamos os... eu creo que os cantos de reis ou os entroidos e todo eso depende de nós, non depende nin dos políticos, nin de nada. É dicir, que realmente quen goberna somos nós. O que pasa é que, bueno, por as razóns que sean, por a razón que sea, pois, nos deixamos ir. Sí, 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 sí. Bueno, podemos facer o que nos dé a gana. Mañá podemos cambiar o goberno. Non fai falta eleccións. Mañá Xa. podemos cambiar o goberno. Ao mellor mañá non, pero pasado sí. Sí, sí. Non digo Di- que haxe que cambiar o goberno, digo que No, temos xa, a xa, capacidade. Temos a xa. capacidade. Solo se trata de poñernos de acordo, é dicir, isto non pode ser. Non pode ser. Non pode ser porque realmente é que me están sacando o sustancial. Me están sacando o sustancial. Non falo de nada en concreto. Falo bueno, pues falo de que teño que traballar hasta os 70 anos. Digo, bueno, afortunadamente que levo desde os 22. Teño que traballar hasta os Sí, 70 sí, sí. anos. Non sei, collendo ladrillos hasta os 70 anos. Bueno, non é o meu caso, pero bueno. Resumindo, o futuro dos cantos de reis, eu non quero sentenciar, pero o futuro dos cantos de reis, o dos entroidos, o que a cultura dos povos vai depender moito de nós mesmos, da xente, que lle apetece. A gaita tuvo unha época que estaba media morta, pois agora hai verdadeiros gaiteiros reconhecidos, hai verdadeiros luthiers que fan gaitas maravillosas e estupendas que son dignos de admirar. Entonces, bueno, pues nada, Sí, que sí, sí, sí. cada un reflexione o que quere ser e onde quere estar e con quen quere estar. Estou de acordo, pois sí. Comentan por aquí, di aquí, bueno, que a miña avó cantaba viva o señor Manuel, chaquetiña de veludo, bota man na alcibeira e bota pa cá medio duro. O sea, claro, que en cada zona terían Sí, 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 moitísimas, sí. sí. Esa é a verdadeira riqueza, é a verdadeira Sí. riqueza. Sí.
Tamén comentan por aquí, outro día tedes que traer a Xosé para que vos fale de Vai polo río e toda a tradición que recolleron do río Gafos. Pois eu meu algo do Río Gafos sei, pero bueno, hai moita xente que sabe moito do Río Gafos. Hai moita xente, sí. O gran descoñecido de Pontevedra, creo eu. Borxa, chámate polo nome, non? Borxa. Sí. Eu creo que o gran descoñecido de Pontevedra non é o Gafos. Eu, casualidade da vida, hoxe estuve encamiñando polo Gafos, non? Non é o descoñecido. O verdadeiro descoñecido, maltratado, para min, bueno, son dous. Un é o Louriña e o outro é o Valdecórdolos. Sobre todo o Valdecórdolos. Bueno, sobre todo non os dous, pero o Valdecórdolos é que é un río que ten un encanto especial, pero é realmente, falamos de 500 metros que ten en pleno centro de Pontevedra o Gafos. Sí, pero como está o Valdecórdolos? Sí, é certo, é certo. Si comentamos onde está o Louriña. Bueno, pues, o Leles todo o mundo xa sabemos que, bueno, que tamén está maltratado. Bueno. Sí que é certo que... A culpa é como diría o Roto, creo que me van a hacer un traje de cemento para que cuando llegue a la ciudad. Bueno, sí, hai... Eu me consta, porque conozco xente que sabe un montón do Río Gafos, que no mí non me importaría, sería maravilloso. Eu estive a semana pasada outra vez polo Gafos, pero no tramo de a estación até Ciato Meza, e a verdad que aparte nesta época está precioso, un sitio que o que pasa que, bueno, claro, é certo que tamén ten, non é o nivel dos que comentas ti, pero sufriu moitas agresións ao longo dos anos, pero, bueno, sí que é certo que parece que pouco a pouco se está poñendo máis en valor, non? E iso sí que en parte grazas a Vai polo río, polo menos como Pontevedrés creo que é así. Sí, a mellor levado polo río, pois supoño que terán algo que algo de culpa no proceso de recuperación do Gafos, sí. Vale, pois antes de entrar no cuestionario final, quereche preguntar, bueno, onde a xente que queira seguir o vosso traballo dos chichisos, por onde vos pode seguir? Pois temos un Facebook e temos un blog. Se alguén quere profundizar un poquinho na historia dos chichisos, pois está o blog, e despois nas cosas que vamos facendo, que a verdad que levamos así 2 anos porque, bueno, como moita xente, afortunadamente, penso eu, afortunadamente os chichisos non vivimos da música tradicional, non? Pero sí que levamos, facemos poucas cousas. É certo que ensaiamos todo o ano. A mellor nos tocamos, nos tomamos aí un mes de vacacións ou así, pero do resto, bueno, pues alguén quere profundizar un pouquinho e saber quen son o blog, e se non, pues o Facebook. Vale. E xa de cara a este día 4, quen queira ver por onde ides a sair e a que hora, a ver se nos podes informar un pouquiño sobre iso. Ben, pois, como todos os anos quedamos ás 5:30 na Praza Libertade, detrás dos xugados vellos, detrás da audiencia. Ali quedamos. Ali afinamos instrumentos e despois vamos á Praza San Xosé. Ali temos, digamos, a primeira actuación. Despois da Praza San Xosé, isto falamos ás 5:30 da tarde, non? Sí. O día 4. Praza San Xosé, despois vamos camiñando ata Correos, Rúa Oliva, despois a seguinte parada, a seguinte é diante da Peregrina, a seguinte é onde están a Fonte dos Nenos, non sei, non me acordo moito agora como me chaman bueno, conocida popularmente por a Fonte dos Nenos. Fonte dos Nenos, sí. Sí. Bueno, entre Fonte dos Nenos e despois está ali Daniela Sota con
con Peregrina, Rúa Peregrina. Bueno, e Sí, despois imos a Praza da Ferrería e rematamos en Cruz Enríquez. Temos vale, sete paradas. vale. O sea, E sobre as oito rematamos, máis ou menos, sí. vale, vale, pois a xente que ande por Pontevedra o Sí, martes nada. que se anime E a que pasar leve por ali, entón. castañas pilongas, non sei que. Sí, nós Sí, sí, temos sí, sí. a funda, normalmente a funda da gaita, e aí collen un montón de agasallos. Vale, pois sí, dito queda, e agora entramos, bueno, no cuestionario final, que, bueno, son unha serie de preguntas que lle facemos a todas as persoas convidadas. A primeira pregunta é que nos recomendes, Me estou quedando sin batería. Vou a ver si... Disculpad un momentillo, perdona. sí, queda unha pregunta solo, non queda Vale. máis. Vale. Nada, como dicía, o tema de entrar xa no cuestionario final, que eso é unha serie de preguntas que vos facemos a todas as persoas convidadas. A primeira pregunta, entón, sería que nos recomendes un libro. Ai, pillácheme. Pillácheme non. Sabía que iban ir os tiros por aí. Non me está cargando, pero bueno, espero que aguante. Solo esta pregunta, o sea, solo este Vale. cuestionario e se acabou. Pois vou recomendar este, Parece. O libro chámase O río da memoria. Cartafol do río dos Gazos. 1745-1970. E é de un rapaz, Carlos Solla. Sí. Ten feito varias cousas, varias publicacións no Río dos Gafos, en torno ao Río dos Gafos. E é un percorrido polo río desde 1745 a 1970. E todo o que leva acontecido no río, no seu entorno, que o río ten, como el dice, eu que tiño que leelo, é un río de feitos e desfeitas, non? Entonces teñen ocurrido moitos, a cantidad de muiños que parece que había ali, ainda algúns siguen en pé, pois algún día lle toca alguna recuperación, rehabilitación, restauración, Sí, pois sí. muiños, lavadoiros, había moita vida aí no río. Entonces, eu creo que é a máis que un libro que non se ciño ao río, simplemente que conta a historia de Pontevedra, unha historia tendo como fío condutor precisamente o río dos Gafos, non? Eu recomendo este libro. Anotamos. Aparte, ele é unha persoa das que queremos traer tamén aquí a falar sobre todo o traballo que fai ali en Cerdedo do Cotobade, que é moito. É moito, moito. Eu sempre digo que en cada parroquia debería haber un Carlos Solla. Pois sí, a Este verdad que sí. país seguro que Sí. sería distinto. Logo, a seguinte pregunta sería que nos recomendes unha película ou un documental, o que queiras. Mama Asunción, de Xano Pois Piñeiro. un clásico, sí. É unha curta, non? Sí, sí, Se mal non sí. recordo. Sí, é unha curta, Mama Asunción. Eu creo que non sei cantos anos terá este, pero igual ten máis de 20 anos, ou 30 anos, non sei cantos anos terá. Sí. Máis, non sei. Eu creo Agora que non de principio... o sei. Sí, Pero ten moito mensaxe, moito, moito, moito. Bueno, sí. para mí, por eso a recomendo. Me podía recomendar moitísimas máis, pero sempre son xa. Podo recomendar outro máis, que Sí, non sí, lín o claro. libro, pero a película sí que a vin. A Esmorga. Esa película é moi boa tamén, Tiña que recomendar unha Asunción. E as outras quedan aí de reserva. Pois alguén me Dito quere facer. queda. Bueno, supoño que Vale. a maioría da xente viu Mamá Asunción e viu sempre Sonxe Supoño que sí, pero bueno.
pero, bueno, que foi unha verdadeira pena que perdéramos a este home. Tan novo, ademais, sí, sí. Unha verdadeira pena. E logo, un lugar para visitar? Un lugar para visitar? Sí, o que queiras. Bueno, eu tiño un lugar para visitar, pero evidentemente non lle vou dicir a nadie, porque depois enchese de xente. Eu visito tamén moi pouco, moi pouco. Non porque realmente os humanos son unha especie invasora. E como se poñe... Reconozco que unha vez estuve no Fociño do Porco. A quen se lle ocurriu eso a promocionar e acabou con toda a vegetación, con toda a flora, con toda a fauna que podía haber ali. Eu tiño... Non chego a contestar ao meu sitio. Ao meu sitio que me dá paz e tranquilidade e canto o cuco. Pois Ven o cuco todos os anos, que ao final canta todo o día, porque claro, non fai niño, nin o único que fai é poñer un ovo nun niño alleo, pois xa te preguntarei eu un día en persoa. E nada, sobre do Fociño do Porco, sí, a verdad que sí, eu cando estive un ano pasado era bastante desesperante no sentido de eso, tes que pedir unha cita, logo hai unha persoa ali, logo todo saturado, un desastre. E non é o único sitio, ademais. Sí, bueno, xa, igual nos vamos un pouco do tema, pero eu non entendo como miles de persoas van ás CIES, miles de persoas diarias, creo que son mil persoas diarias, non sei cal é o cupo, tampouco me preocupa, ás CIES, un parque nacional. Parque nacional. Non estamos falando de dun espacio natural ou dun parque natural como é o Aloio ou como hai varios por aí, non? É que realmente tiña que haber unha lista de espera de 3 anos. Porque realmente che se interesa, apúntaste. Bueno, pero bueno, que é un defecto meu que me vou me do... Nada. Resumindo, o meu sitio donde eu vou cando podo, cando me apetece, pois non o vou compartir. Quedará aí para que investiga a xente. Claro. E a penúltima pregunta é que nos recomendes unha persoa que cree contido en galego. E, bueno, isto pode ser moi amplo. Artistas, cantantes, escritores, escritoras, o que sexa. Valen artesáns? Sí. Bueno, si pode non ser un artesán, mellor. Sí. Pois eu sei dunha creativa, pero claro, non o podo utilizar porque é miña filla. Vou nombrada solo. Non a miña filla. Quero separar unha excelente creativa, por certo. Unha persoa que admiro moitísimo, musicalmente como persoa, Guadi Galego. Moi grande tamén, moi grande, sí. E que está facendo un traballo, bueno. Estive disfrutando moito escutando os seus discos. A verdad que sí, unha persoa que tamén... Eu creo que é unha persona íntegra que fai moi ben, que canta moi ben. Pero, bueno, sobre todo, non a conozco personalmente, tampouco me quita o sono, non? Pero, bueno, pois aí queda, Guadi Galego. Dito queda, sí. E, por último, que é para ti o orgullo galego como concepto? Orgullo galego. Eu sí, creo que xa falamos algo desto, non? Antes, sí, o que se che pase pola cabeza, podes dicilo. Se me aguanta porque non me carga, non sei que pasa por igual.
Bueno, é a última pregunta xa, non Bueno, hai máis. en todo caso, o do orgullo galego, eu entendo que o que falaba antes, eu vivindo onde vivo, esta terra que piso, que nacín nela, bueno, salvo un ano e medio así esporádico que estuve fora, e depois cando estuve servindo ao caza elefantes tamén estuve un ano fora, do resto a miña vida transcorriu aquí. Entón penso que eu aquí encontrome cómodo. Eu non é que me sinto orgulloso especialmente da comida que ben se come en Galicia, que ben... Eu creo que en Galicia está cheo de moito orgullo, de moitas cousas boas, pero hai moito camándula. Entón eu non podo sentir orgulloso de todo o que hai en Galicia. Non sei se me estou explicando, se me está entendendo. Sí, Non me sinto perfectamente. orgulloso de todo o que hai en Galicia. E iso incluye a unha parte importante dos humanos que ocupan. Eu non me sinto mellor que eles, non son mellor que eles. Simplemente teño outros valores, ou penso que eu teño outros valores. Eu digo que Galicia ten un problema, primeiro, de autoestima. E despois, bueno, que eu realmente vou por aí pois, oi, vexo pois unha rá verde, pois me sinto orgulloso de vela. Eu vexo unhas ovellas aí pastando, digo, que maravilla, que bucólico, estupendo. Pero despois vexo moito camándula. Xa. Bueno, non sei se era exactamente a pregunta, pero bueno. Esta é unha pregunta moi personal e que nós temos comprobado que cada convidado di unha resposta diferente. É unha... Ou seja, hai millóns de respostas a iso, non? Pero, bueno, por suposto que sirve perfectamente. Nada máis, pola miña parte, nada máis. Xa son as 11:20, entón vamos a deixalo aquí. Vale. Comentarlle a xente que non marche, que vamos quedar 5 minutiños, pero a ti, Xosé, despedimoste e nada, agradecerte que estiveras hoxe aquí, darche as grazas e os parabéns tamén por todo o traballo que estades facendo e nada, que a ver se é posible vémonos o martes, entón, por Pontevedra. Pois o martes andaremos por ali, ainda que chova, Ainda que chova, sí. Ainda que chova. Nada, graciñas por vir por aquí. Moitas grazas. Por acordar todos nós. Graciñas. Chao. Boa noite. Chao. Boa noite.